Bos días. Estamos poucos, pero escollidos, se diga. Nada, presento a Xosé Constenla. Xosé Constenla pertence a estirpe e non nega dos cantautores, non? A mí pareceme ben. Quer decirse que forme parte dunha xeración na que os cantautores contribuíron dun xeito decisivo a construir os cementos dunha sociedade máis libre e a súa voz permitiu afirmar reivindicacións que logo remazaron sendo conquistas. Por tanto, non hai que renunciar ese xeito de enfrontar o acto musical. Para o Salón Teatro e para o Centro Dramático Galego é sin dúbida un privilexio a presenza de Xosé Constenla e a decisión de Xosé Constenla de que sexa esta casa o lugar dunha grabación. Eu creo que nos vai para 14 anos de existencia desde a última rehabilitación do Salón Teatro como espacio de exhibición escénica e, por tanto, como sede do Centro Dramático Galego. Esta é a primeira vez que se opta por escoller este espazo para facer unha grabación de un CD ou de un DVD. E, por tanto, isto recoñece tamén un proceso de madurez. Eu creo que hai actos que son memorables. Nesta casa xa teñen acontecido momentos memorables nos 14 anos de existencia do Salón Teatro, pero este eu creo que tamén vai ser un acto memorable, na medida en que, efectivamente, vai deixar memoria registrada, independentemente da calidade do traballo, que seguro que rozará a excelencia, pois deixará no registro a memoria. E, polo tanto, son xeitos tamén que os propios espacios adquiren unha biografía máis alá da rutina. Este non é un acto rutinario máis, este é un acto que, polas súas características, por esa condición de confianza que significa para un lugar, é dicir, para un lugar que xa é maduro, para un lugar onde, efectivamente, tal e como propón o lema deste encontro, o cinecismo, tamén implica un grau de confianza na madurez do público, porque, efectivamente, nesa expresión grega é un xesto tamén de estímulo e de reconciliación ca madurez do público. Por lo tanto, nos estamos agradecidos, Xosé, de que teñas pensado nesta casa para un reto tan importante como é a grabación dun disco, porque é evidente que non se gravan discos ni siquiera todos os anos. A creación dun disco, como a elaboración dun libro, un proceso lento, un proceso de vagar, é só un momento de refrendar, en caso a grabación do libro a edición, é un momento que deixa a memoria, por lo tanto, un acto tamén irrepetible. Xa vos deixo con Xosé Constenla, que seguro que ten cousas máis interesantes para mí que Xosé Cantopeiras. Pois, boas días a todos e a todas. Eu empezo tamén por os agradecementos. Agradecer ao Centro Dramático Galego, o Salón Teatro, e a ADIC pola disponibilidade que tivo de portas abertas para con nós dende o primeiro día, dende que no mes de febreiro vim a falar con Fran para un pouco artellar isto que se vai a producir o venres. Por lo tanto, moitas grazas tamén por ser compostelán, por ser un dos teatros nos que antes da remodelación eu viña un vez cos meus pais en un neno, e agora é un placer poder facer este disco aquí, tendo en conta ademais que non é profeta na súa terra e é a primeira vez que vou ter a posibilidade de defender o meu traballo nun teatro na Compostela. Tive a oportunidade de facer en prazas, de facelo en centros sociais, en locais diversos, pero nun teatro vai ser a primeira vez un concerto
unha banda destas características, non? Por tanto, moitas grazas antes de nada por este traballo que estades facendo e que xa está en curso dende hai unha semana, non? En segundo lugar, grazas a todos os que van a colaborar na grabación ao vivo deste meu terceiro disco, non? Dende a produtora Tingararanga e Picnic Ideas Felices, que son os que van a gravar o DVD, a Radio Galega a través do servicio de grabación que leva Pablo Barreiro, que tamén vai estar implicado, que estivo xa implicado desde o primeiro momento, e tamén a outros colaboradores como a xente de Imprenta Plana ou a xente de Manofas Creativas que, bueno, fixeron todo o esforzo e o cariño de estas camisetas, de plasmar un lema toda esta cuestión. Pero ademais, quero agradecer e quero lembrar que este proxecto só é posible grazas a un proxecto de crowdfunding, unha campaña de crowdfunding que levei a cabo nos últimos 40 días, nos que máis de 115 persoas, chamámoslle coproductores, pois puxeron o seu graniño de area para que isto fixese posible, non? Eu sempre digo que ia ser posible de todos os xeitos, pero agora todavía vai a ser máis porque ten un respaldo, gozo dun sustento, o que me deron foi un sustento emocional, algo así como o que eu quixen expresar nesta palabra, ensinecismo, como un estímulo espontáneo, ¿no? Como unha especie de sumatorio de vontades que van a facer posible ese pequeno espazo, ese pequeno encontro de creación cultural e de creatividade social, ¿no? É por iso que eu estou moi emocionado e moi contento porque isto se vai a facer deste xeito, non? Non é unha iniciativa estrictamente privada, que xa de min, sino que ademais xa de antemán gozo co aval de unha serie de persoas xenerosas que tiveron en conta a miña proposta para respaldar. Xa falando un pouco do concerto, direivos que vou gravar ese terceiro disco, que van a ser 12 temas inéditos con alguna peza dos meus discos anteriores, que foron quen fixo crear o Silencio 2004 e Olladas dun entusiasta 2008, e que para esta ocasión, vou a contar cunha banda de músicos, eu penso que de ampla trayectoria, como son o meu primo e, sin embargo, o gran músico Javier Fonseca, pianista, unha das referencias do jazz galego xa europeo e internacional. Nas guitarras vai estar Leo Gianetto, outro maestro de maestros, no que ten que ver coas 6 cordas. Quique Cazonetti vai estar nos baixos e Robert Vázquez na batería. Pero non só iso, sino que tamén vou a contar con artistas convidados, cantautores da talla de Javier Bercia, un corredor de fondo da canción de autor, con máis de 12 discos publicados. En fin, é un privilexio contar coa súa voz, unha persoa que nos anos 80 tivo un reconhecimento, goceu dun reconhecemento moi amplísimo, non? E que últimamente é reconhecido por ser instrumentista, neste caso percusionista de cantautores como Ismael Serrano, co que tivo unha relación, digamos, casi de familiar, non? Litus, un cantautor catalán que tamén vai a facer o esforzo por vir aquí o venres, coñecido tamén hai moitos anos e está chamado a ser unha das voces de referencia do pop e da canción de autor no futuro. E logo, 3 artistas galegos, non? Roberto Sobrado, un cantautor co que eu compartín innumerables veces e ocasións escenario e que se brinda a cantar comigo un dos que será o tema estrela do disco, Espellos. César Decenti, un cantautor coruñés que digamos, xeracionalmente moi ligado a min, compartimos referencias, compartimos vivencias e unha mesma maneira de entender a canción do autor. Finalmente, eu penso que un privilexio, unha honra contar con Luis Soto, un dos flautistas da Real Filarmonía e tamén do Taller Atlántico Contemporáneo, esta experiencia novidosa que mistura moitas veces gastronomía con música, con contadas, non? E que tamén se brindou e aceptou o meu convite de participar no disco e de algún xeito deixar registro de todo o que vai acontecer. Por a miña parte, máis nada, eu penso que para min é marca un antes e un despois esta grabación na miña carreira, fundamentalmente porque nos 2 discos anteriores
a maioría dos meus amigos e compañeros de profesión sempre me teñen dito que son traballos moi honestos, son traballos moi limpos, son traballos moi claros, pero que non reflexaban 100% a pureza das miñas composicións que si teñen no directo. E iso foi precisamente que me impulsou a contactarnos no teatro e tratar de facelo pois para aquí, desde aquí, deixar constancia deso que supostamente agochan as miñas cancións e que eu espero que ese sea un verdadeiro cinecismo, que ese sea un encontro realmente plural e amplio. Hai alguma pregunta? O ritmo de entradas vai bastante ben, estamos aí mandando a centenas de entradas vendidas ou reservadas, non? Pode ser tanto mercar anticipadamente na Caixa Tenda como na miña página web www.xoseconstenda.com e o día da actuación, que eu supoño que moita xente está esperando a ver que sucede, pois aquí na taquilla do Salón Teatro tamén se poderá adquirir, non? Espero que esta semana de bo tempo non sexa digamos, excusa para moitos para decir, bueno, para unha semana que non chove. E conste que os cantautores non temos nada que ver na meteoroloxía esta. Pois nada, se queredes cantamos un anaquiño de alguna das cancións que farán parte do concerto. Unha canción que se titula nova, se titula Ollos enxenebrados. Nardo que... Sí. Me están moi bueno explicando, así. Unha canción que se titula Ollos enxenebrados e que fala dunha desas noites que agocha Compostela, nas que un pensa que é mellor retirarse a casa a certas horas con prudencia, porque o desenlace pode ser terrible desde o punto de vista emocional e sentimental. E cando chega a casa, pois, marca o reto de compor unha canción pensando tamén que o mellor ese desenlace tivo a sorte de disfrutar o outro, non? E algo así. Ollos enxenebrados delataban que era hora de largarse sen mirar atrás. Era un serio perigo ficar contigo, sempre andamos ao borde do precipicio. Que mal cheiraba asfalto cando fuximos das mentiras que aromaron entre nos. Tempos de respiro e outras lerias son malas excusas cando acordamos sós. Quen queda non tarasca para entendernos. Agora que os disfraces desapareceron, que empregamos colirios para ocultar defectos, que arquivamos en caixas os nosos desaventos. Sería un cachiño así para que ustedes material sonoro. Muchas gracias a todos.